son Vilalbés, vivo en Coruña, a empresa está en Porriño, e cando me chamou Patricio me dixo que tiña que vir a Oula a dar unha charla, foi unha sorpresa, porque normalmente me chaman ou para vacunarme para o COVID ou por correr a abre a cabeza, entón dixen dar unha charla en Oula, este é algo que nunca me esperaba. Entón, para mí é unha enorme alegría estar aquí. Vamos a contar basicamente o que facemos na empresa, no Grupo Cendal, cales son as, como vemos nosotros o tema da interacción do One Health, cales son as potenciais posibilidades que buscamos nas colaboracións. Bueno, o grupo, bueno, está aquí a pantalla, pero non pasa nada. O Grupo Cendal, importante, somos un grupo biotecnolóxico galego, non veño do Hospital Cendal, non estou relacionado con o de Madrid. É certo que cando lle puxemos o nome ao Grupo Cendal estaba inspirado na figura de Isabel Cendal e posteriormente surxiu a figura do Hospital de Madrid. Pero bueno, non somos un grupo biotecnolóxico galego, isto proyecta... Onde está o cumplido aquí? Aquí, perfecto. Originalmente, a empresa empezou no ano 39. Somos, originalmente estábamos en Porriño, xa moi vinculados a Celtia, en da que a día de hoxe somos totalmente independentes de Celtia. O noso orixe real é Celtia. Houve unha etapa da nosa vida que formamos unha empresa hispano-británica hasta o ano 93, e no ano 93 xa formamos o que a día de hoxe se conoce como originalmente CZ Veterinaria, CZ Vaccines. Aquí va de saber a historia do ano 93, sendo 100% españoles, 100% galegos. Avanzamos, creamos diferentes compañías. No ano 2008 creamos unha compañía que se chama Biofabri, que realmente o que foi adquirir a fábrica que teña AstraZeneca en Porriño. Empezamos a facer desarrollo de biolóxicos. Comentaríamos unha anécdota. Depois, no 2016, creamos empresas de comercialización. No 2017, entramos no mundo dos probióticos. No 2018, como xa teníamos moitas empresas e non teníamos unha identidade común, creamos a marca Cendal, basada no que vos comenté antes de Isabel Cendal. Depois, bueno, fixemos unha serie de ampliacións e últimamente creamos unha empresa que se dedica solamente á acuicultura, na que temos colaboradores con a universidade, e fai pouco compramos un laboratorio tamén en Europa. Así, a nivel global, que saibades que somos 450 persoas, gastamos máis ou menos o 1%, o 11% en I+D, parece un porcentaxe elevado, pero bueno, en cifras globales non é moi significativo debido á facturación. Temos presencia con nosas vacunas fundamentalmente en 65 países. Parece que se quedou bloqueado. Ahora sí. Que se quedaba na... Na fecha de hoxe, bueno, temos 4 plantas de fabricación, a original de Porriño, que é onde está a CZ Vaccines, onde fabricamos as vacunas tanto de humana como de veterinaria. Cinereo Pharma, que é unha empresa que se dedica a estar aquí originalmente era AstraZeneca, tamén Porriño, e dedica-se exclusivamente a temas de humana e probióticos. Estamos construindo unha fábrica en Portugal. Esta fábrica vai ser unha fábrica biotecnolóxica para fabricación e desarrollo de vacunas tamén en humana. E o que vos comentaba, recentemente compramos outra fábrica en León, que era a Laboratorio Surgero, que é un clásico da industria veterinaria. En total, temos estas 4 plantas. Que facemos? Nos temos 2 negocios, un é desarrollar as nosas propias vacunas e outro é ofrecer servicios de desarrollo. E aquí é onde buscamos colaboracións. O que se chama o CDMO, que é o Contract Development and Manufacturing, nas diferentes fases da cadena de valor, con diferentes tipos de institucións, intentamos sacar produtos e que eses produtos se fagan realidade e cheguen ao mercado. Isto é importante porque non aquí a nivel da universidade, non só na Universidade de Santiago, pero sí nos organismos que colaboramos, sempre buscamos colaboracións. Buscamos aportar a nosa humilde experiencia e conhecemento e intentar desarrollar produtos e que ao final cheguen esas solucións ao mercado. Basamos todo isto nunha plataforma de innovación aberta, mediante a cal estamos en continuo contacto con diferentes organismos para seguir buscando posibilidades. Que socios temos? Bueno, fundamentalmente, non é porque este aquí hoxe na universidade ou invitado pola Universidade de Coruña, sino porque é unha realidade.
O noso primer socio que tivemos a nivel de desarrollo de vacunas foi a Universidade de Santiago. Concretamente foi aquí o laboratorio de referencia de E. coli de aquí de Lugo. E a raíz desa colaboración xa fai máis de 20 anos desarrollamos unha vacuna de colibacilosis porcina que a día de hoxe ainda sigue no mercado como un produto mellorado. Por iso que para a nosa Universidade de Santiago sempre é unha fonte de colaboración moi importante. Por citar outros exemplos, estamos nun proxecto relacionado con resistencia antimicrobiana e alternativas naturais para o tratamento de enfermedades animais, un proxecto que se chama NeoGiant, que recentemente acaban de dar 8 millóns de euros, quero recordar, para un fondo europeo. E tamén, por citar outro máis, temos colaboracións de diferente índole en temas de acuicultura, tanto con Santiago como con Lugo. Entón, para nosa Universidade de Santiago sempre foi unha fonte primaria de oportunidades. Outros exemplos que vou a citar, que saen bastante nos medios de comunicación, están moi relacionados con a nosa experiencia veterinaria previa. É o caso dunha vacuna que se chama Entivivac, que é unha vacuna novedosa para a prevención da tuberculosis. Isto surxe co profesor Carlos Martín da Universidade de Santiago e, basicamente, ca nosa experiencia histórica de fabricación de cultivo de micobacterias, un bon día a Universidade de Zaragoza, xa fai 15 anos ou por aí, chegou a Porriño e dixou que era un vial, que era unha vial dunha micobacteria para facer un estudio experimental en primates, creo que era para aquel entonces. E dai evolucionase e xa estamos a punto de entrar, saleu publicado estes días que firmamos con unha empresa da India, Bharat, estamos a punto de entrar en fase 3 con esta vacuna que se conhece como Entivivac. Este é outro exemplo de como unha idea que surxe nunha universidade, nun ámbito de I+D, pois pouco a pouco vamos a levando ao mercado. Outro dos exemplos que queria comentar, que tamén se citou bastante, pero salimos bastante en prensa, é o tema das vacunas de COVID. Cando empezou o tema da pandemia en España, lamentablemente non había ninguna compañía que se dedicase a fabricar vacunas de humana, e as únicas que había eran empresas que fabricaban vacunas de veterinaria. Cando empezou todo isto, movilizáronse e ofreceron a posibilidad de colaborar. Hai dúas empresas veterinarias que participaron, unha foi a nosa, outra é unha empresa catalana. En o noso caso estivemos, bueno, moi relacionados con Novavax, que é unha empresa americana para a cal fabricamos o antígeno, e seguimos colaborando con eles. Tambén tivemos proxectos con CEPI, e o tema de envasado. O sea que a raíz da nosa experiencia en veterinaria surgiron oportunidades para o tema de COVID e aportamos o noso pequeno gran de arena, que, bueno, que é bastante limitado, pero que estamos intentando sacar a lei. E pois outro tipo de socios. Colaboramos con diferentes organismos, diferentes institucións, pero a mensaxe para nós é clara, nós estamos aquí para buscar sinerxias, buscar posibilidades e seguir colaborando con os ámbitos institucionais. Xa vinculando isto co tema One Health, a interacción humano-animal, a mí gustaríame, cando me fixeron que comentara un pouco como cal é a miña perspectiva, gustaríame comentar unha serie de tendencias globais que estamos a ver, que non sei se justifica o que pasou co COVID ou non, pero bueno, que nos pone un pouco en posición do que pode pasar. No mundo global, desde un punto de vista de mercado, estamos vendo pues, estes tres grandes tendencias, ¿no? Cada vez hai máis clase media. Isto está moi relacionado co tema das mascotas e dos animais. Vivimos nun mundo de superpoblación e cada vez somos máis urbanitos. Estamos abandonando o rural. Estas son tres grandes tendencias que a nós nos fan ver que produtos ou que solucións vamos a requerir a medio e largo plazo. A parte destas tendencias máis sociais, hai outras tendencias que estades vendo. Bueno, isto é un resumen, nós temos identificadas moitas, pero o tema do calentamento global, isto está moi relacionado co tema das transmisións de zoonóticas por vectores. No noso caso, tivemos un papel moi importante nas vacunas de lengua azul transmitidas por mosquitos. O tema da resistencia antimicrobiana, tamén outra tendencia que todos conhecemos, é o tema do bienestar animal, ¿no? Entón, cando mezclamos todo isto, hai unha serie de implicacións. E simplemente quise poner uns exemplos, habría moitos máis, pero, bueno, como tempo limitado, unha serie de implicacións. Estimas, son estimacións, lógicamente, estimacións nunca son 100% predecibles, pero estimase que no ano 2026, a nivel mundial, haxa 45 millóns de mascotas, neste caso de cans, que sexan tratadas, non que sexan que estén domesticadas ou habitando que as familias son que sexan tratadas. A tendencia é brutal. Cada vez hai máis mascotas, forman parte das nosas familias, e a interacción animal-humano é inevitable.
Otra de las grandes implicaciones que tenéis es el tema de la demanda de proteína. Superpoblación, demanda de proteína, las estimaciones que falla FAO, que en el año 2050 necesitaremos o doble de proteína, probablemente de origen animal. Ahora estamos en una discusión si vegetal o animal, pero probablemente de origen animal. Es otro sector que está medrando mucho y que hay que tener en cuenta, en nuestro caso, nada más la parte veterinaria, el tema de la acuicultura. Es un sector que está medrando muchísimo y que tiene mucho futuro. Y por último, en este enfoque One Health, el tema de las zoonosis. Difícil encontrar una cifra exacta, pero bueno, ya se comenta que hay más de 200 zoonosis, que las enfermedades emergentes, más o menos el 70-75% de las nuevas enfermedades son de origen zoonótico. Este es el contexto que tenemos, es una interacción cada vez más entre animal, humano, medio ambiente. Dentro de este contexto, un tema que nos vinimos haciendo, que siempre tuvimos claro, era o nuestro papel en la zoonosis. ¿Qué podemos aportar a nuestra sociedad para prevenir este tipo de enfermedades? Históricamente, cito vosotros ejemplos, nos teníamos productos para tres zoonosis en concreto, que el tema de la tuberculosis, un diagnóstico vinculado con Entivac, que sea una vacuna. Estivemos, estamos con moita presencia no tema da brucelosis, que sigue sendo un problema, non en España, pero sí, xa sin ir máis longe no norte de África, e o tema da rabia, que claro, non? En o noso desarrollo de produtos, na nosa carteira de produtos, sempre estamos buscando enfermedades zoonóticas. Que nos preocupa? Enfermedades transmitidas por vectores, West Nile, Crimea Congo, a enfermedad de Lyme, que va a desaparar aquí tamén, otras enfermedades que no son transmitidas por vectores. Bueno, estamos trabajando en diferentes líneas de investigación con zoonosis. Ya para rematar, que la última, creo que más o menos vamos a ver de tiempo, ya para rematar, lo que me gustaría, aprovechando que soy veterinario, destacar, reivindicar a la figura del veterinario, ¿no? Estamos hablando de One Health, de interacción, estamos hablando de zoonosis, de salud pública. En nuestro caso, vimos de CZ veterinaria evolucionando hacia humana, y aprovecho esta charla un poco para reivindicar la importancia que tengo veterinario no control, en la erradicación de enfermedades animales y así prevenir que en cierta medida nos infecten a los humanos como pasó en el tema de COVID. Y nada, muchas gracias, este es mi correo electrónico, si algún día necesitáis algo de mí, ya sabéis dónde toparme. Gracias por invitarme, tanto a ULA como a universidades. Y nada, si hay alguna pregunta, encantado, si no después en la zona de los críticos, encantado de contestar.